quedou de entregar por escrito respostas a preguntas que fixemos no anterior pleno e finalmente non se nos entregou nada. Ademais, esas preguntas teñen relación con unha interpelación que non sabemos se finalmente hoxe se vai tratar. Era costume, pois, aquí entregar as preguntas ao pleno anterior ao inicio do pleno seguinte, e isto non se está a cumprir e a maiores non se entregan as respostas das preguntas. Entón, creo que conste eso. E tamén queremos agregar a ata do pleno ordinario no punto no que o señor Pilar Ramos é expulsado por vostede. Aquí non se recolle o motivo polo que é expulsado e queremos que quede recollido que o que nos defendíamos era que o ponente ou a ponente dunha moción peche o turno de intervención dentro desa moción, tal como recolle o regulamento, independentemente de que a señora alcaldesa interveña as veces que quere intervir. Pero finalmente que ten que pechar ese turno é o ponente. Non nos estábamos negando a que falara ninguén, sino que defendíamos ese dereito de pechar a moción. E como non se respetou, pois por ese é o motivo das protestas. Se non queda expresamente recollido, non que a alta do pleno. Bueno, desde o noso punto de vista, queda perfectamente recollido, tal e como aparece contido na acta, que non ten por que recollerse o pé da letra, sino que un acta é o resumen sucinto do que sucede na sesión plenaria, e considero que queda, desde o noso punto de vista, suficientemente recollido. De todos modos, que vostede está a decirlo ao pleno de hoxe quedará recollido nesta acta. Por lo tanto, sometemos a aprobación. E fago tamén solicitud expresa de que se le entreguen as respostas a esas preguntas agora, ao inicio do pleno. Ao inicio do pleno, eu entendo que non teño nada que entregarle, porque todas as preguntas foron suficientemente contestadas. En este caso é de entregar por iso eu non teño constancia de que teño que darle absolutamente. Revisaremos as actas en todo para que... Por lo tanto, sometemos a aprobación o borrador das actas das dúas sesións. Votos a favor das actas. Apróbanse por unanimidade. Pasamos ao punto 2, que é o expediente 122/12, edición de dictamen da Comisión Informativa de Urbanismo e Facenda sobre a moción do Grupo Municipal do Menegá relativa á protección das persoas afectadas pola colocación masiva de participacións preferentes. A Comisión de Urbanismo, por unanimidade, tamén favorablemente, por lo que na súa consecuencia propongo ao Pleno a adopción do seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado a que adote medidas efectivas de protección dos clientes de entidades financeiras que investiron os seus aforros en instrumentos financeiros opacos, sen que por parte das entidades foran informados debidamente dos riscos do produto e sen que se cumprisen os demais obrigas establecidas na normativa co fin de que poderán recuperar os seus aforros no prazo de tempo máis breve posible. Instar a Xunta de Galicia exercer as potestades que ostenta sobre a nova Galicia Banco para que os centros de adquirintes de participacións preferentes das distintas caixas de aforro podan recuperar inmediatamente o investimento realizado. Instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a que demande do Banco de España e a Comisión do Mercado de Valores a emprender unha campaña de inspección sobre a comercialización por parte das entidades financeiras das participacións preferentes, exixindo no seu caso a depuración das responsabilidades aos executivos e directivos das entidades financeiras que impulsaron e cometeron o fraude masivo aos pequenos aforradores. Moitas gracias. Ten a palabra a señora Blanco. Moitas gracias, señora alcaldesa. Antes de nada, quero dar a benvida e as gracias pola asistencia aos afectados e as afectadas pola colocación masiva de participacións preferentes que hoxe nos acompañan. O Bloque Nacionalista Galego faise eco unha vez máis deste problema que afecta a miles de persoas en toda Galiza e a centos delas no noso concello. Miles de persoas, como digo, son vítimas dunha fraude e engano levada a cabo por caixas e bancos co consentimento do Banco de España e da Comisión Nacional do Mercado de Valores. Poderíamos pôr moitos exemplos para ilustrar e resumir en que consiste esa fraude e ese engano, porque os niveis de gravidade son moi altos, segundo o caso, e aínda así teríamos unha visión parcial do grado de gravidade que chega a alcanzar a colocación masiva de participacións preferentes no noso país. Pero, por poñer un exemplo que podería ser
o de calquera afectado ou afectada. Vou a poñer un que tamén recolleu o noso diputado no Parlamento galego en relación con unha afectada que lle dirixeu unha carta para que así houbera constancia o presidente da Xunta, a Comisión do Mercado Nacional de Valores, o Banco de España e incluso o Goberno do Estado. Esta persoa, no ano 2003, segundo as recomendacións do director de Caixa Galicia daquela, nunha localidade de Galicia, que podía ser unha calquera, investiu 42.600 euros no que o director denominou un sistema de valores, argumentando que tiña máis ventaxes que un prazo fixo e que podería retirarlos cando quixera, coa única condición de avisar con 15 días de antelación. A afectada neste caso se fiou, igual que se fiaron moitísimos outros, do director do banco por ser o seu director de confianza. Cando anos despois foi retirar os cartos para mercar un apartamento, dixeronlle que non, que asinara un título sen vencemento e non podía retirar os cartos. Esta persona viuse obrigada a pedir unha hipoteca no mesmo banco para poder mercar o apartamento. Ao principio, os xuros que lle rendían esas comisións preferentes, que ao final se descubriu que eran así, pois lle bastaban para pagar a hipoteca. Pero chegou un momento en que eses xuros non eran suficientes, co que se viu na circunstancia de ter que pedir a maiores de enfrontarse ao pago dunha hipoteca, mentras o banco dispoñía dos seus cartos e esta afectada non podía dispoñer deles. Este é un exemplo, pero hai moitísimos outros casos, persoas que investiron os seus aforros pensando que facían a prazo fixo, coa idea de dispoñer dunha cantidade despois da súa xubilación, e cando empezaron a surdir as primeiras denuncias públicas, pois os bancos en ningún momento lle informaron de que tipo de investimento tiñan feito, pois descubriron que non podían dispoñer dos seus cartos. Persoas que necesitan os cartos para atender enfermedades e que agora non poden dispoñer deles. Xente que cobrou viudeces ou indemnizacións por despidos, por algún motivo, que pensaba que tiñan aforrados unha boa cantidade de cartos para poder vivir cando en malas situacións e que se atopan tamén con que non poden dispoñer deles. Persoas que se quedaron sin emprego e non teñen outro recurso que os seus aforros para ir tirando e que se atopan sin nada. En definitiva, persoas, en xeral, humildes, traballadores e traballadoras que aforraron e que gañaron os cartos co seu traballo. Ao mesmo tempo que ocurría isto, que as caixas e que os bancos se quedaban cos aforros dos traballadores e das traballadoras galegas, os bancos retiñan eses cartos e o Estado investía nas caixas e nos bancos preto de 3.000 millóns de euros, co cal, ademais, pois neste caso o Banco de España ten un control de prácticamente o 100% no caso de Nova Galicia Banco, e ao mesmo tempo permitía que se indemnizaran millonariamente os seus directivos de Caixa Nova. Ante esta estafa, os representantes políticos e o Bloque Nacionalista Galego, desde logo, non poden mirar para outro lado. Por iso, o Bloque Nacionalista Galego, desde o primeiro momento, instou ao Goberno da Xunta que exercer as súas competencias en materia de consumo para defender os galegos e as galegas estafados polas entidades bancarias. Un Goberno da Xunta que só actuou cando as persoas afectadas protestaron e ante presión política que o Bloque Nacionalista Galego exerceu no Parlamento. Pola súa parte, o Goberno da Xunta está ofrecendo información e asesoramento, pero o Bloque Nacionalista Galego defende que con eso non chega. A Xunta ten competencias para sancionar e o Goberno do Estado pode exercer presión política ante o Banco de España e a Comisión Nacional do Mercado de Valores para que obriguen os bancos a devolver os cartos investidos. Por eso, na nosa moción, a moción que presentamos hoxe no Concello de Marín e que vimos presentando en todos os concellos onde hai persoas afectadas, instamos a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a que adote medidas efectivas de protección dos clientes de entidades financieras que investiron os seus aforros nestes instrumentos financieros. Tamén instamos a Xunta de Galicia a exercer as potestades dos CENTA sobre Nova Galicia Banco para que os centos
de adquirintes de participacións preferentes das distintas caixas de aforro podan recuperar inmediatamente o investimento realizado. E, finalmente, instamos a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado a que demanden do Banco de España e da Comisión do Mercado de Valores a emprender unha campaña de instrucción sobre a comercialización por parte das entidades financieras das participacións preferentes, exixindo, no seu caso, a depuración das responsabilidades aos executivos e directivos das entidades financieras que impulsaron e cometeron o fraude masivo aos pequenos aforradores. Sabemos que a moción vai sair adiante porque se tratou en comisión informativa e todos os grupos expresaron o apoio á moción. Pero non queremos que se quede en isto, en un apoio simplemente aos afectados e as afectadas. Necesitamos que os acordos aquí instados se leven a cabo e que definitivamente a Xunta de Galicia e o Goberno de Estado exercan as súas competencias e defendan os aforradores galegos e galegas afectados por esta fraude e por este engano. As competencias teñen, solo teñen que exercelas, tanto en materia sancionadora como en materia legislativa. E vimos de comprobar, ademais, recentemente, que os gobernos, cando queren, aproban reformas laborais, reformas fiscais, reformas de todo tipo a través de decretos lei, ou como sexa posible facelo, como lle convene a eles, e neste caso, desde logo, os argumentos non poden ser máis sólidos a hora de defender que exerzan esas competencias. Moitas gracias.